por fin se celebrou a última mesa de contratación, na cal pois quedou Alconte Galicia como a empresa seleccionada para a execución de Castrondouro. Levarémola á Xunta de Goberno a adxudicación este venres e logo, bueno, a tratarse dunha obra pois de unha entidade moi potente, pois se tendrán varias xuntanzas pois entre os técnicos, empresa, policía local, etc. De aí que a estimación que nos marcamos para dar comezo a obras é o mes de agosto. A primeira fase ten unha duración de 18 meses, a segunda fase ten unha duración de 9 meses, e a segunda fase xa está lista tamén para a aprobación tanto do proxecto como do inicio de licitación, polo tanto seguramente nos atopemos con que empezaremos a segunda fase ao mesmo tempo que se vai executando na primeira, coa idea de que pois poidera quedar a peza completada pois en 2 anos aproximadamente, as dúas fases completas da rúa. O obxectivo desta obra é pois, que se coloquen unhas beirarrúas en condicións e accesibles que lle dote a rúa dunha magnitude e se cambie pois, o firme por completo, dado que non exageramos e dicimos que probablemente sea a día de hoxe a rúa en peor estado do Concello de Santiago.